O domingo pasado, co fareleiro e a colga do Meco daba comezo o ciclo de entroido das Seiroas. Este domingo toca lanzar as olas. Ese día é o día que se xoga as olas, ese xogo de fertilidade, ¿no? No que se lanza unha ola de barro entre unha roda de persoas, de homens e mulleres, tentando que non caiga. E o particular, o máis particular do día, tal vez sexa que son o primeiro día que sae a pita a nosa máscara, que é a encargada de baixar as olas á praza das Seiroas. Non? E isto é ás 5 da tarde, elas baixan as olas, olas que se pintaron previamente polos nenos e nenas das Seiroas e que se pintan tamén por a Escola Amiga da Pita, que é un centro de ensino académico que este ano corresponde á Escola Oficial de Idiomas de Ourense, que este ano subimos un pouco a idade. Bueno, despois as pitas xogan a primeira ola sigue o xogo e a música toda a tarde. Este ano, atendendo ás recomendacións sanitarias, non celebrarán o sábado de Entroido, moito máis noturno, pero o domingo volverán participar no desfile da cidade. O martes é o seu día grande, coa boda da pita como acto central, para quen leva o Entroido dentro, volver recuperar pouco a pouco as tradicións e volver á vida. Dicía creo que era Carbaroja, non? Que dicía que o Entroido era a festa das festas, non? É probablemente unha das tradicións, ou a tradición, probablemente dentro do ciclo festivo máis completa, non? Que tuvo máis prohibicións, que se quixo máis veces acabar con ela, que recolle máis costumes, máis elementos de outras festas que si se foron perdendo ao longo do ciclo festivo e por todo o longo da comunidade, por todo o longo do país. E aos que nos gusta o Entroido, sobre todo, claro, ese ano que pasamos vivindo online, bueno, pasámolo ben, sempre foi unha trasnada, pero non é o mesmo. E poder sair á rúa outra vez, poder vivir, poder escoitar os sons, ese son, o sabor, que claro, que non o vive, o mellor non entende, pero o sabor, o olor do farelo, da fariña, o son das chocas, é algo que se mete moito, non sei dicirche en donde, pero métese moito dentro e necesítalo escoitar.